Galiza docemente está ollando o mar. Ten vales e montañas e terras para labrar. Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballo, cargados de trapegos. Galiza é unha nai, velliña, soñadora. Na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galiza é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galiza que vai no sentimento. Galiza somos nós, a xente e máis a fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Buena. Sei que